Reserva Mariña. É un sitio moi no que o voluntariado se vive de forma moi especial durante o Prestige. Entonces dixemos que é un sitio que está e se reunían moitas características. Primeiro, que era un sitio no que podía haber un certo interés por parte da población local en participar nun proxecto deste tipo, e iso é algo que nos promovemos, por exemplo, no libro que sacamos sobre Mariseu, o defendemos moito, a capacidade de implicar a xente de alguna forma nos procesos de construcción do coñecemento. E dixemos, hostia, aquí hai, aparte do que o sitio mola, de que incluso pode ser un reto desde o punto de vista arqueolóxico, porque é un tipo de xacemento un pouco novidoso, podemos implicar a población local en este espacio. E nada, empezaron eles, antes empezaron a rozar, primeiro, a xente de Lira rozou 7000 metros cuadrados de toxo. Si, non vos podes imaginar como estaba isto, eh? Foi increíble, é dicir, entón foron o facendo durante todos os fines de semana da primavera, antes preparando para a intervención que se iba a producir en xullo, ¿no? Entonces entes, un grupo de xente de Lira, bueno, de Carnota, perdón, papá, subía aquí, papá, rozaba, mandaban que o que foran rozando, como iban penetrando aquí na xungla, sí. plas, tempo, e aí hai que agradecer tanto a Iván como ao alcalde, que foron voluntarios en boa parte dos fines de semana. E despois iban fichando os borrachos que chegan ao Louro a desayunar o sábado pola mañá, pois tivemos algún de reenganche aquí. Reenganchaban, non deixaría desbrosadora, pero reenganchaban, e foi, empezou este proxecto, porque como vedes, o acceso para maquinaria de outro tipo é complicada, entonces esencialmente hubo que facer boa parte do traballo de limpeza inicial a má, antes de poder intervir, non? Que estaba, como iso? Sí, unha toxeira. Sí, incluso máis alto. Estaban aquí, por exemplo, que pude ser onde máis alto estaba, pues, estaba subindo por riba do muro. O sea, tiña a altura de unha persona, para que fagasen como unha idea. Sobre todo neste lado. Despois, según íbamos avanzando, era máis baixo, pero ao redor dos muros, a verdad, un pito traballo. E entonces nada, empezamos a... Todo isto se deu limpado, e entonces a partir de aí se fixou unha convocatoria de participación pública, e se fixou un programa de arqueoloxía, pero que ocurría en parte aquí e ocurría en parte abaixo. É dicir, aquí colaboraron diferentes tipos de entidades, é dicir, o director foi Antón Malde, que a súa empresa, e o promotor foi o Concello de Carnota, que foi o que nos conseguiu un sitio no que dormir e poder comer. E despois o CSIC aportou, pois, o Instituto de Ciencias de Patrimonio, pois, personal técnico, material, e, por exemplo, a experiencia tamén, por exemplo, nos obradoiros con rapaces. Unha parte importante do proxecto, e polo menos eu tiña unha teima neso, era que o proxecto había que levarlo abaixo. É dicir, non podíamos estar únicamente aquí arriba, que vedes que para acceder, ainda que non é difícil, bueno, pois hai que chegar hasta aquí arriba, había que exteriorizar o proxecto na vila. Entonces facíamos varias actividades, unha delas eran as barferencias, todos os sábados, facíamos conferencias dos bares, que funcionaron de puta madre e facían que a xente viñera aquí arriba. Nos quitaban os cornos ou o que tuveramos e de repente viñan aquí arriba despois a visita guiada. Tamén obradoiros con nenos, traballando cos petroglifos aquí, locales, aprendendo a facer cerámica prehistórica. E despois empezamos a traballar aquí. E aquí fixemos tamén un pouco de experimentos, logo agora vos explico un pouco bachado, pero esencialmente o voluntariado foi en varios ámbitos. O mito arqueolóxico, pois, houve moita xente traballando, esencialmente, sobre todo, en temas de limpeza. Despois, voluntariado por parte dos arqueólogos que traballaron aquí. Pero despois fixemos varias cousas máis. A primeira, empotramos un equipo de periodistas, eu son profesor na Universidade na Facultad de Periodismo, entonces con un grupo de alumnos, nos propuxemos contar a historia esta en tempo real. É dicir, partir da base de que moitas veces en ciencia só se divulgan os resultados, pero que o método e as dúdas que poda ter e o avance do coñecemento en sí mesmo podía ter un valor para ser comunicado. Entonces, pois, íbamos contando cousas moi pequenas. Un muro avanza, xa se ve non sei que, fulano está cansado, fulanos que veñen de tal e contan a súa historia porque están aquí. Empezamos a contar historias moi pequenas todos os días, traballamos fin de semana, empezábamos ás 9:30, ás 9:30, máis ou menos nesta zona, sempre se grababa un pequeno vídeo en móvil con Malde, que decía un poquinho cal era o traballo que se iba a facer no día, e a partir de aí íbamos contando, digamos, o que iba ocurrindo aquí no xacemento hasta a tarde, hasta que marchábamos. E despois editaban vídeos durante a semana que resumían todo, etcétera. E se fixe un traballo de comunicación moi intenso en esto, non? E despois se traballou cos chavales aquí, subieron aquí, se les contaron as lendas deste lugar, directamente in situ, que é unha lenda, a lenda é o logo, non sei se o viche deso, o logo da Torre dos Mouros, un cabaliño de ouro, moi bonito,
é a lenda que se conta aquí, é dicir, a xente de Carnota de feito principio non decía, non, que, xa atopaches de su cabaliño ou non atopaches? Sí, os voluntarios viñan aquí a rozar e baixaban a súa voz igual e preguntaban, que, xa atopaste de su cabaliño e tal. Entón, se foi un pouco sacando a historia da tradición oral por ese lado. Entón, é moi importante para nós, empezamos a construir, porque para tamén a idea era demostrar que un asentamento arqueolóxico podía ser productivo desde o punto de vista turístico, cultural, desde o primeiro momento. Entón, había tamén un parte importante, había un voluntario guía, específicamente para tarefas de guía. Entón, a partir da segunda semana, empezou a subir xente, que na sube moitísima máis na terceira e na cuarta. Entón, toda a xente que viña, se lle recibía con sorrisa aquí, non baixábamos, estábamos aquí, pero cando subían, se lle recibía e se lle facía unha visita guiada uns 50 minutos, máis ou menos, polo xacemento, no que podían compartir para todas as historias. E houve momentos que chegamos a ver aquí 200 persoas. Que eso é unha cousa increíble, porque estamos nunha posición excéntrica, nun espacio pouco señalizado, e que empezamos a mover realmente desde o punto de vista da comunicación, realmente empezamos a mover en xuño, sí. Desde o punto de vista. Despois nos dimos conta, que foi parte do que aprendimos, de que sería moi interesante neste tipo de eventos empezar a contarlos moito antes. É dicir, empezar a movelos e tal, pero a verdade que en ese sentido quedamos moi contentos.